Vilagarcía consegue un acordo histórico. Xunta de Galicia, Porto de Vilagarcía e o Concello acordan a construción dun novo centro de saúde na actual parcela na que se atopa o edificio da Autoridade Portuaria. O goberno local levaba anos loitando por situar nesta localización o novo ambulatorio. A importancia de que por fin agora vamos a ter ese centro de saúde tan demandados por unha maioría dos vilagarciáns que dende fai tempo tiña moi claro que este era o sitio, que sempre foi o sitio, e que debería ser o sitio, ese centro de saúde. A partir do día de hoxe se dá ese paso para que isto sexa unha realidade. Mediante este acordo, o Concello comprométese a comprarlle o terreo ao Porto de Vilagarcía, encargándose de derrubar o edificio da Autoridade Portuaria e cedendo posteriormente á Xunta de Galicia, que se encargará de construir o novo centro de saúde, un edificio que contará con máis de 5.000 metros cadrados, o que permitirá aumentar o cadro de persoal. Incrementar 3 consultas de medicina de familia, 4 consultas máis para enfermería, unha consulta máis de pediatría e 2 consultas de enfermería pediátrica, 2 consultas en lugar de 2 de farmacia, traballo social, matrona, odontoloxía, hixiene dental ou fisioterapia, o incremento de 2 salas de técnicas ou unha sala polivalente, pasar de unha sala a 2 en urxencias para reanimación e chegar ás 5 consultas de docencia cando ahora mesmo solamente hai unha. Dende a Xunta sinalan que o acordo é un exemplo de colaboración institucional. O novo centro de saúde será moito máis grande e accesible, mellorando os servizos médicos da vila. Ademais, tamén incorporar áreas que ahora mesmo non existen no centro, como é unha sala de illamento tan necesaria nestes momentos, ou en futuros, esperemos que non, a consulta do programa da muller, unha sala pediátrica integral para prácticas como nebulizacións, por exemplo, cando un neno pequeno acude por algún problema deste tipo, cabinas de tratamento e vestuarios no xinasio de fisioterapia ou consultas médicas ou de enfermería que poidan ser ocupadas por profesionais do hospital que veñan a facer aquí consulta. Ademais deste acordo, Porto de Vilagarcía e Concello asinaron un pacto de cidade, un conxunto de iniciativas que se desenvolverán na vila entre ambas administracións e que detallarán as vindeiras datas. A súa vez, a Consellería de Sanidade tamén se comprometeu a investir 1 millón de euros para dotar o Hospital do Salnés dunha nova área de esterilización.